A Xunta inicia en Outes as obras para acondicionar o seu tramo do Camiño do Litoral. Este tramo unirá o Freixo con Ponte en Afonso e en total investiránse no proxecto a nivel galego 1,1 millóns de euros. A conselleira de Medio Ambiente e Cambio Climático Ángeles Vázquez visitou esta mañá Ribademar, en Outes, un dos lugares do municipio polo que pasará o futuro Camiño do Litoral de Galicia. A responsable do departamento afirmou que se trata dunha ruta que unirá o norte e o sur da comunidade a través da súa costa, a máis extensa de España, para poder percorrela a pé e en bicicleta. Disfrutarnos xa do que vai a ser pois a etapa 32 do Camiño do Litoral, que pasa íntegramente por Outes, e onde podemos pois as nosas costas pois ver xa auga, non? Ver xa mar, ver zona de ribeira. E hoxe queremos anunciar que en vindeiros días xa comenzarán as obras de acondicionamento nese 10% de o que vai a ser o Camiño do Litoral, no cal o obxectivo é sempre que prime a seguridade e independentemente de que fomos cosendo todos os camiños, sabemos que hai zonas que podemos recuperar e que antaño tiñan pois o seu uso, pero co paso do tempo foron o perdendo e agora mismo pois son precisas para que o camiño teña continuidade. Recordou que a costa galega ten 1.300 km de costa e estará toda unida por este Camiño do Litoral. Un total de 52 etapas, que xa no mes de xullo poderemos ver como está sinalizado, xa teremos a APP en marcha, pero tiñamos que facer estas pequenas obras de acondicionamento. En total, nunha primeira fase, imos facer unha inversión de 1,1 millóns de euros, en un total pois de unha vintena de actuacións, das cales a inmensa maioría se van a executar na provincia de A Coruña e concretamente pois comenzaremos aquí en Outes recuperando pois 500 metros de un camiño público que vai favorecer que o viandante ou aquel que veña en bicicleta non teña que ir pola estrada. O alcalde de Outes, Francisco Caló, compartiu a súa ledicia por formar parte do Camiño do Litoral que unirá o concello dende o Freixo ata Ponte en Afonso. Na etapa 32, bueno, precisamente tamén con casi 32 km que discurrirán polo noso concello, que vimos dicindo, non? Por activa e por pasiva, a importancia dos concellos rurais que estén presentes en todos os proxectos que se levan a cabo na nosa comunidade, non? Axudan moitísimo a dinamizar as zonas, a darnos a coñecer, e, por suposto, é un escaparate para nós. Un camiño do litoral como este, que vai a discurrir polo noso concello, vai facer que toda a xente que pase por aquí, que poida disfrutar de nosa paisaxe. O camiño pasará por Ribademar, punto dende o que hai unhas grandes vistas á ría de Muros Noia. Ademais de disfrutar desa paisaxe, o que vemos dicindo, non? Outes conta con un amplio patrimonio cultural que ao pasar polo noso concello os visitantes podrán disfrutar del e, bueno, o que podemos decir que estamos contentos e que esperemos a ver pronto xente disfrutar deste camiño como se digo, que Outes sea máis coñecido, se cabe, nun territorio tanto autonómico como nacional. Non? Os traballos de adecuación previstos veránse complementados coa instalación da sinalización deseñada pola Xunta para identificar de forma clara e homoxénea as distintas etapas do Camiño do Litoral. Tamén haberá unha aplicación móvil específica que incluirá todas as etapas do itinerario, información sobre os elementos relevantes recollidos no catálogo de bens de valor cultural do litoral e outros datos de interese sobre o patrimonio natural característico da contorna.